Fronte ás críticas realizadas polo PP ante a demora na tramitación do polígono de Ribeira, o Goberno local sinala que están a traballar no proxecto dende o primeiro día, posto que a creación de chan empresarial constitúe unha das súas prioridades. Tras a aprobación da expropiación dos terreos que se están a rexistrar a nome do Concello, estáse a desenvolver o estudo arqueolóxico e as modificacións do proxecto requiridas por outras administracións. Neste momento acabamos de realizar as expropiacións desas parcelas onde se vai instalar o novo polígono industrial de Ribeira e os servizos técnicos municipais están xa rexistrando no catastro e no registro da propiedade todas as parcelas a nome do Concello de Ribeira. Paralelamente a iso, para evitar as demoras noutros procedementos, estamos xa facendo ese estudo arqueolóxico que nos demandaba a Deputación da Coruña ou outras administracións como a Xunta de Galiza e, por tanto, estamos facendo trámites de maneira paralela para que ese polígono industrial sexa unha realidade canto antes. Ademais, xa temos redactadas as modificacións que nos pedían outras administracións con respecto ao proxecto inicial e o polígono industrial de Ribeira vai ser unha realidade máis pronto que tarde. En paralelo, o Concello segue a traballar na busca de financiamento por parte de outras administracións, dadas as dificultades de asumir un proxecto de tal envergadura tan só con fondos municipais. Este polígono industrial está sendo promovido polo Concello de Ribeira. Tamén ten financiación por parte da Deputación da Coruña, que se comprometeu a arranxar o principal vial de acceso que conecte coa autovía da Barbanza. En este momento tamén estamos pedindo que outras administracións se poñan tamén ao noso lado para financiar un polígono industrial que ten que asentar empresas e postos de traballo en Ribeira. É esencial que outras administracións, como, por exemplo, a Xunta de Galiza, que ten as competencias en industria, tamén nos facilite a súa financiación e que facilite o seu desenvolvemento. Nas últimas semanas xa presentaron o proxecto ante a Consellería de Industria demandando o seu apoio orzamentario.